1, 2, 3, 4. Moi bo día a todas e a todos, benvidas e benvidos a esta sala circular do Auditorio de Galicia. As circunstancias que todas e todos coñecemos diron adiar a gala do libro 2020, onde damos a coñecer a excelencia do traballo realizado no ámbito editorial do ano 2019. Acompáñame nesta mesa Xosé Antón Pedreira, vicepresidente da Asociación da Federación de Librarías de Galicia, Enrique Alvarellos, vicepresidente da Asociación Galega de Editores, o secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, o querido Valentín García Gómez, e Cesario Sánchez, presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Intervirán en primeiro lugar Enrique Alvarellos, a quen lle paso a palabra. Moitas gracias, Mercedes. Ben, desde a Asociación Galega de Editoras, que nos tocou por quenda este ano a organización da quinta gala do libro, unha organización que é conxunta entre a Asociación Galega de Editoras, a Asociación de Escritoras en Lingua Galega e a Federación de Librerías de Galicia. Queremos agradecer os apoios, o soporte do Concello de Santiago, da Xunta de Galicia e da Deputación da Coruña, que hoxe non puido acompañarnos porque non se puido desplazar ata aquí por as medidas da COVID. Tamén a Cedro, que tamén nos leva apoiando, que tampouco puderon vir hasta aquí os seus representantes. A eles dous tamén o noso agradecemento. En a feira, a gala do libro que hoxe presentamos en rolda de prensa vaise celebrar de un xeito virtual o sábado 21 de novembro, será ás 12, a partir dos 12 de mediodía, estará en aberto desde a canle de YouTube da gala e será conducida por Kiko Cadaval. Houve un proceso de selección por medio de un xurado de 15 categorías premiadas, máis 3 premios honoríficos, e aquí hoxe traemos os libros para que se visualicen aos libros que foron premiados, e hai, como digo, 15 categorías na que se premia esa excelencia de contidos editorial
e de proxectos culturais relacionados co libro durante todo o ano. A parte, como decía, os 3 premios de honra que sempre consagramos, tanto da edición como da unha librería, como dunha escritora ou escritora galega universal. En este caso, o premio de honra da edición será para Basilio Losada Castro, o premio a librería para Brañas Verdes de Carballo e o premio a escritora galega universal para María Sunlanda de Euskadi. Os premios coñeceronse en maio, que era cando se iba a celebrar a gala. Non se pudo celebrar, nin agora podemos celebrar de outro xeito que non sexa virtual, pero o importante é que podemos sostela neste ano de emerxencia, non? Neste ano no que nos sume as empresas e a creación nun momento delicadísimo, pero do que temos que sair para diante. Si neste momento, como digo, de emerxencia tan delicado, a lectura e o libro se revelou no confinamento como un salvavidas, non? Como un antídoto, quizáis, non? E como un soporte, como un cimento para situacións extremas. Isto nos debe levar a apoiarnos nese asideiro que foi o libro para continuar camiño e ser, no fondo, si se pode, incluso optimistas, non? A potencia creativa das nosas autoras e autores viuse estas últimas semanas con 2 premios nacionais tamén refrendada, arrastrando os premios nacionais que estes últimos anos foron recibindo tamén as nosas creadoras e creadores, non? Por eso, xa que aquí se xuntan nesta gala as 3 administracións, é un momento para decirlles que estean á altura do momento crítico que vivimos, que estean nun continuo diálogo con nós, coas 3 asociacións que conformamos este tecido do libro galego, que o libro é un ben de primeira necesidade e que sen libros non hai cultura, non? O 21 celebramos esta festa nun momento crítico, pero nun momento no que temos que superar nós como sector do libro e como a sociedade toda, e do que sairemos con ben, non? Pero que nos ten que facer reflexionar moito sobre o tecido, a delicadeza do tecido sociocultural e cultural galego. Nada máis, que moitos nos podades seguir nese sábado 21 a partir das 12, xa sabedes, na canle de YouTube da gala. Pois agora ten a palabra Xos Antón Pedreira, como dixen antes, representante da Federación de Librarías de Galicia. Bos días a todas e a todos. Bos días a todas e a todos. É un placer, un ano máis, estar na presentación da Gala do Libro, como ben dicían Quique, xa a quinta edición, e un ano moi especial, un ano no cual todo o sector cultural se tuvo que reinventar. As librerías non foron menos, e as librerías tuvemos que reinventarnos e descubrir novas formas de facer presentacións de libros, diálogo cos nosos amigos e clientes, o streaming, o de facerlo a traballos a través do Facebook, e mesmo fomos quenes de facer, na medida que se posibilitou, as feiras do libro, que creo que foi unha emerxencia no seu momento, que foi en colaboración ca Xunta de Galicia e en colaboración con todo o eido, porque tamén entraron as diputacións, e daquela foi unha emerxencia na cual se demostrou de que temos que reinventarnos, temos que seguir reinventarnos, e sí, como apuntaba aquí, que é moi importante que as 3 asociacións esteamos xuntas, moi unidas neste momento máis que nunca, e como comentaba, tamén a reivindicación das axudas das administracións, tanto local como provincial como autonómica, mesmo a nivel de Estado, que creo que é importantísimo, e de feito dentro desta reinvención apareceu tamén a plataforma Todos os libros a nivel de Estado español. Creo que é moi importante dar eses pasos, e se para algo nos serviu a todo isto, a pandemia e todo isto, que sexa para sacar conclusións positivas, porque eu creo que de todas as catástrofes sempre se poden sacar cousas positivas, e unha delas foi iso, a unidade de todas as asociacións,
a unidade que nos ten que facer as propias administracións e o de descubrir novas fórmulas de podernos achegar ao noso público. E, bueno, nada máis, darlles parabéns a todas as premiadas e todos os premiados, e como apuntaba aquí, que, pois, bueno, a partir do día 21 de outubro, pois, seguirá a gala. Moitas grazas. Bueno, antes de pasarle a palabra a Valentín García, quero recordar que, bueno, facer referencia, por suposto, a un pilar moi importante que hoxe non pode estar aquí por motivos que teñen que ver ca situación na que se atopa Compostela, que precisamente o diputado provincial Xurxo Couto, a Diputación xoga un papel moi importante, antes esquecime de nomeala e quero facelo por ese apoio constante en multitude de proxectos na cidade de Santiago e, por suposto, tamén neste caso no que ten que ver ca gala do libro. Valentín? Bueno, pois Cesario, perdón. Sí, perdón. Grazas, buenos días, amigas e amigos, compañeiros, non? Deste traballo que facer que o libro galego sexa unha realidade, e ao tempo, nestes días, pensaba realmente que na responsabilidade que temos todos e todas as entidades que estamos nas distintas etapas de creación, de edición, de divulgación do libro e as distintas administracións en modular un novo leitor, non? Porque realmente aparece un tempo novo que no eido audiovisual ou no eido teatral xa o van tendo máis ou menos claro cal é o papel, o novo espectador que vai a salir desta situación, e nós temos que mirar cal é o novo leitor que vai sair nesta situación tan apoiado nas redes, tan apoiado nos más media, non? Entón, todos temos, cada un de nós, as nosas responsabilidades para que este nacemento sexa feliz, non? Para a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega é un motivo de ledicia poder celebrar esta gala do libro que se fará o día 21, aínda que nestas circunstancias tan diferentes, non? Significa, como significou sempre, dar visibilidade social ás escritoras e escritores, ás súas obras, aínda que dun xeito diferente, non? E os leitores, as leitoras, que son o fin fundamental, farán que os libros sexan o lugar cálido que os escritores e as escritoras crearon, que os editores amorosamente produciron, editaron, deseñaron, e que os libreiros fixeron chegar dunha maneira ou outra aos leitores que non sempre podemos acceder ás librerías, máis que de xeito puntual recibimos o libro físico nas nosas casas para poder lelos, non? Quizáis neste momento, non porque nos afecte menos que a outros traballadores da cultura pola nosa condición de eternos confinados, porque somos propensos á soidade creadora, aínda que é desexada, non destas maneiras que nos piden agora, mas hai tempo no que o libro, como en tantas etapas da historia, ten que trascender aquilo que mesmo o pode ferir ou o está ferindo neste momento, non? Ten que trascendelo e entrar nunha situación de conseguir non só sobreviver, sino mesmo afortalalo nestas situacións adversas, porque no interior dos libros habita sempre a solución dos males non só do libro e da industria do libro, sino de toda a cultura, do pensamento, e mesmo nos libros xa hai fermosos artigos de pensamento que nos están a falar de que non afecta a todo o mundo igual,
O confinamento non afecta igual aos homes que ás mulleres, non afecta, abre a brecha social na desigualdade entre os xéneros, aumenta a violencia machista, etc., etc. E dicer que xa o escritor, escritora, o ensayista está a entrar na alma do que está a acontecer neste momento para que non sexa un espazo en negro, un espazo en sombra, sino que poida iluminarnos, porque quizáis nos obriga a mirar un poquinho máis cara dentro e ver como seres humanos que outras solucións lle temos que buscar as distintas pandemias que asolan o mundo, como temos visto nestes tempos, e nos quedan tempos por ver. Ben, digamos que temos que ter a capacidade nesta situación de saber soñar o futuro, de vivir o presente como un eterno soñar o futuro, de lembrar o pasado, mais tamén de dar testemunha crítica, e dicer, con contido de pensamento deste tempo, que é un tempo onde o digital ou o virtual avanza en progresión xeométrica e que pode aparecer como algo negativo nunha primeira fase, pero que ten que converterse nunha plataforma para repensar a maneira de nos achegar á realidade, de que o libro chegue máis, e dicer, o libro ven de moi lonxe do fondo dos milenios e vai para o futuro, para milenios para o futuro. Nada vai ser igual despois deste tempo, e digamos que os que sexan capaces de crear alternativas estáveis sobrevivirán, e cuxos froitos, como eu teño a certeza que así vai acontecer, que está a acontecer co libro, e cuxos froitos trascenderán este período tan cheo de desasosego. O tempo digital ou virtual, que ven a primeira vista como un paliativo do libro, non como un aliado do libro, do escritor, temos que facer e demostrarse que é o limiar de novas cousas que trascenderán novas formas do que hoxe existe, non? E de certo que de alguma maneira xa está a selo. As formas de comunicación, as formas de comunicación do coñecemento e os seus soportes están a cambiar moitas cousas, están a reverter moitos resultados, mais, como dicía o libro, ven de moi lonxe, trascendeu moitos outros soportes na historia, sobreviviu a eles, e aí está, sociedades moi diversas, e entón, como dicía, vai para moi lonxe. E por todo isto, creo que debemos ser especialmente esperanzados, como xa tiño dito máis dunha vez, pois os escritores, as escritoras, somos constructores de esperanza. Gracias. Moitas grazas, Mercedes, aos representantes das entidades que de algún xeito visibilizan todo o proceso creativo dun sistema cultural, autores e autoras, editores e os libreiros. E as institucións que hoxe aquí estamos. Eu creo que este é o primeiro feito que debemos destacar unha vez máis, un lustro despois de que comezáramos a facer esta gala do libro, non? E que tan pronto pasa o tempo, xa estamos na quinta edición. Evidentemente unha edición condicionada, como xa se dixo aquí, por todas as circunstancias que están pasando, totalmente imprevisibles. Hai un ano, e que nos fai, estar á altura, intentar estar á altura de circunstancias desde as institucións públicas, pois o Concello de Santiago, a Deputación, que hoxe non puido asistir, e a Xunta de Galicia, para arroupar todo, como digo, todo o proceso creativo que soporta o noso sistema literario, e, por outro lado, tamén toda a confluencia da culturalidade que rodea o feito de que se publiquen miles de libros con ISBNs galegos todos os anos, e que estamos, por un lado, asistindo a un florecemento moi acentuado da literatura galega, nada menos que 3 premios nacionais no último ano, aliás dos anos pasados, e que, por outro lado, estamos nestas circunstancias tan especiais.
Isto lévanos a pensar, por un lado, que temos que reforzar todo o sistema da Xunta de Galicia, se o vimos facendo con o noso plan de reactivación, mantendo tamén as feiras dos libros, como xa antes decía Antón Pedreira, que foi un logro moi importante neste ano, que puido ser posible tamén polas circunstancias epidemiológicas do momento. Ao mellor no pico que estamos vivindo agora sería moitísimo máis complicado, senón imposible, e aprender un pouco de toda esta trayectoria para ter unha operativa propia mentras que esta situación dure. Isto que quere dicir? Que estar pendentes en todo momento pois de gromos que poida haber, de picos de epidemia, para conseguir facer cousas cando se pode e non programar cando non se pode, evidentemente. Cando todo isto pase, que pasará, seguramente todos desexamos máis ben pronto que tarde, pois sacar tamén unha conclusión ou moitas conclusións de todo isto. En primeiro lugar, como acaba de dicir Cesario, todo isto vai afectar o proceso creativo. Estou seguro de que, ademais de afectar, haberá unha gran ondanada de creación, porque todos estes procesos onde a sociedade se impacta por un feito tan duro ou tan contundente como este, pois vai generar moitísima literatura, vai generar moitísima poesía, moitísima novela, moitísimo ensaio. E, por outro lado, tamén aprender de que o libro, a figura do libro, ten unha función que vai moito máis ao lado cultural, unha función social. En tempo de confinamento, a cultura demostrou unha vez máis como é unha parte fundamental nas nosas vidas e para dar cohesión á nosa sociedade e ao noso propio día a día. E, por outro lado, tamén, como falamos de, virán novos formas de comunicación tamén, que temos que estar atentos e atentas para que impacten da forma adecuada e a favor da industria editorial e da venda de libros, como non podía ser de outro xeito. Niso estamos traballando conxuntamente. Acentúo outra vez esta circunstancia. As administracións todas non pode ser de outra maneira, porque, en primeiro lugar, porque sempre debe ser así, pero máis en situación de pandemia, unha situación de forza maior, que cando máis unidos debemos estar, cando máis colaboración debemos estar. En ese sentido, calquera das tres aquí presentes, gustame dicilo tamén, diante da miña estimadísima Mercedes Rosón, pois que eu creo que neste sentido debemos dar exemplo, e así o estamos facendo, dito dende a máis grande das modestias, para poder dar solucións a un sector que necesita de nós máis que nunca, e que necesita da nosa dedicación máis que nunca, e que, de algún xeito, tamén esta circunstancia nos está dando a oportunidade tamén de demostrar que estamos en política para facer cousas, para mellorar a situación das persoas que nos rodean e para reforzar ese sistema cultural ao que nos debemos e ao que debemos servir ata o último alento. Por iso, esta gala, que vai ser retransmitida en digital, que vai ser seguida pola canle de YouTube, pois temos que darlle toda a vida posible, facer que teña a maior audiencia posible, e que non decaia nunca, e que isto non sexa máis que un elo máis nesa cadea que nos leve hacia cara a reforzar a prova do que sexa, a prova de pandemia, diríamos neste caso, o noso sistema literario, que, como digo, está vivindo momentos esplendorosos e en momentos de máxima dificultade. Nada máis, moitas grazas a todos os asistentes. Mercedes. Bueno, pois nada, eu con unhas brevísimas palabras para rematar este acto, pois nun ano de resistencia e de emerxencia que nos condiciona absolutamente todo, pois hoxe volvemos a recuperar coa relación dos premiados e as premiadas desta gala que vai ter lugar pois o sábado 21, a Compostela Inspiradora Literaria. Quero dar a noraboa a todas e a todos os gañadores, tanto nas diferentes disciplinas como nos premios de honra. E nomeadamente non quero esquecerme
o premio á traxectoria que se lle ten outorgado á librería compostelá Chanda Pólvora, que xogou un papel tan importante na rede cultural desta cidade. Antes falaba Valentín dese florecemento da literatura en Galicia. Efectivamente, temos a mulleres, ademais, que este ano recibiron un recoñecemento nacional, Alba Novo, Alba Cid e a Berta Dávila, que manifestan e visibilizan ese enorme talento das novas xeracións do noso país. Dar as grazas tamén ao xurado que ten que desenvolver sempre a difícil labor da escolla, un xurado excepcional como nas 3 ou as 4 anteriores edicións da gala. É un placer tamén para min compartir este acto festivo que suma a iniciativas como foi a SELIC, tamén un ano complicado. Nos seguiremos traballando para que esa semana se fortaleza, se enriquezca e funcione para todo o sector. Acabamos hai escasas semanas de celebrar a 4ª edición neste ano. Entendemos que é o puro para o sector editorial e, sobre todo, unha invitación a percorrer o bom momento desa excelente creación literaria e tamén do mundo do libro. Celebramos con esta gala a todas esas creadoras libros na nosa lingua. Celebramos a lectura como a ferramenta cultural e imprescindible para o desenvolvemento humano, como fonte de aprendizaxe e de prazer, pois sempre, pero agora máis que nunca neste momento tan complicado e de tantas incertezas, e esa leitura, pois como outras expresións culturais, pois nos permiten sanarnos, nos permiten levar as cousas con outra templanza e con toda a enerxía que se precisa. Polo tanto, hoxe, máis que nunca, os libros son cultura. Moitísimas gracias a todas e a todos. Se tendes algunha pregunta que facer sobre a gala ou sobre calquera outra cousa, estaremos encantados de responder. Pregunta Monse García, da Galicia. Dixeron que o día 21 será transmitido por internet, pero como se vai desenvolver? Os premios entréganse por separado, despois únense esas grabacións ou celébranse en algún lugar? Sí, as grabacións son previas, é dicir, os premiados envían un agradecemento. Os premiados xa saben que son premiados desde maio. Entón, o que fixemos foi reunir unha grabación recibindo cada un dos premiados os premios virtualmente. Esa grabación se monta e se fai o que é unha montaxe dunha gala virtual. Despois, cada un das premiadas, os premiados recibirán nas súas casas nos días seguintes, a partir do luns, isto é un sábado, a partir do luns, estas Rosalías de Castro, que son as que simbolizan o premio de cada unha das categorías, recibirános físicamente nas súas casas. Entonces, unha montaxe a partir de grabacións previas de cada un dos premiados e das institucións e de todo o mundo, é dicir, unha montaxe global coas intervencións de todos gravada previamente. Estes meses da situación que estamos vivindo, como antes o decía Pedreira, nos levou a reinventarnos e a pensar e a planificar as diferentes alternativas cas que temos que optar, pois dependendo do momento que estamos vivindo. É tan importante todo o tema das redes e o tema audiovisual para poder conformar todas estas cousas que nos permiten ao final non pararnos, porque o que temos moi claro, creo que todas as administracións públicas, o compromiso con un sector delicadísimo, como decía antes tamén Quique, e que precisa de non pararse. O sea, é absolutamente imprescindible seguir facendo cousas, carreiras do xogo de cada momento, neste caso, pois adaptados ás circunstancias, como das galas de
do libro foron fantásticas nas 4 edicións anteriores, todo un acontecemento a nivel cultural pola súa calidade, bueno, xa non só o que había detrás, non? Pero despois tamén a propia gala en si mesma, non se quere renunciar a iso e, polo tanto, pois, fixo o esforzo por parte da organización para que esa gala pois, estivera ás circunstancias deste momento que estamos vivindo, pero sin parar de festexar esa festa que supón en si mesmo a gala. Nos, pola nosa parte, a nosa escritora galega universal, María Sonlanda, que é grande coñecedora de Galiza, ten 13 obras publicadas traducidas ao galego de literatura xuvenil infantil, prometinlle, xa que non podía cumplir a súa ilusión de retornar a Santiago de Compostela, prometinlle que coa excusa que fose posible para o ano que ven intentaríamos que poder recibirla e pasear as rúas de Compostela, non? Por suposto. Algúna cuestión máis? Pois entón, moitísimas gracias a todas e a todos. Estades convidados a participar o día 21 na gala que se vai a retransmitir por YouTube, non? A partir das 12 da mañá. Moitas grazas.